Que vai sin presentación, vai directo al corazón, non? Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por estar aquí, moitas gracias aos medios de comunicación por darnos esta cobertura tan importante a un acto, a esta segunda interparlamentaria do Partido Popular de Ourense, que ten, como vedes, un lema moi claro: conectados ao futuro. Iso é o que queremos efectivamente ter neste partido, un partido que traballa moitísimo no presente, que respeta, por suposto, moitísimo o seu pasado, pero que ten un proxecto tamén de futuro, e para eso temos que poñernos, traballar todos xuntos e detectar cales son esas necesidades. Pero antes de nada, permitídeme que saúde a magnífica representación dun cargo moi importante no partido, que son os secretarios e secretarias xerais. Son os que mandan. Os presidentes estamos para outras cousas, pero os que mandan son os secretarios e as secretarias. Así que, en primeiro lugar, benvido, querido Miguel Tellado, secretario xeral do Partido Popular de España. Moitísimas gracias. Moitas gracias por estar aquí, Miguel. Estar na túa casa, sábelo ben, conoces perfectamente Ourense, non en vano, pois efectivamente eres un dos nosos e polo tanto aquí tranquilidade que xogas na casa, aquí xogas perfectamente na casa. E temos que recoñecer tamén as nosas dúas secretarias xerais ou xerales secretarias, que é como se lles chama, que é por unha parte, pois por unha parte a nosa secretaria xeral autonómica, Paula Prado. Moitísimas gracias, Paula, por estar aquí. Moitísimas gracias, de verdad, porque sempre estás co Partido Popular de Ourense, co Partido Popular de Galicia, pero en particular sempre atenta a todas as nosas necesidades, a toda a petición de colaboración que se che fai e, por suposto, axudando moitísimo, así que sabes que tamén estás na túa casa. E moitísimas gracias á persoa a que metín no maior lío político da súa vida, a mi nosa secretaria xeral, Sandra Quintas. Moitísimas gracias, Sandra. Por aceptar o reto e por estar sempre ao noso lado, levando o partido, un partido que funciona, un partido que está vivo, e eu creo que en moi boa medida é gracias á túa extraordinaria implicación. Por suposto, quero darlle as gracias a todos os diputados nacionais, aos senadores, aos parlamentarios galegos e aos meus compañeiros da Diputación, aos deputados provinciales, por o traballo desenvolvido durante estes días con carácter previo a este acto que hoxe estamos a celebrar aquí neste magnífico marco, neste claustro fermosísimo de San Francisco, un das xoias, dos emblemas da nosa capital. Pois eso, moitísimas gracias por ese traballo previo e o traballo que coordinamos, que culminamos no día de hoxe. Bueno, esta é a segunda interparlamentaria do Partido Popular. Creo que a foto que van a ver nos medios de comunicación di por sí sola, cando se fala de que unha imaxe vale máis ca mil palabras, unha imaxe como a de hoxe, con toda a representación que ten o Partido Popular a nivel de Congreso, Senado, Comunidade Autónoma e tamén Deputación, reflexa máis que nada quen representa a Ourense. A Ourense represéntano aquelas persoas que foron elexidas directamente por votación popular, e iso é indudable que o representan este magnífico equipo de compañeiros que forman parte das distintas cámaras e tamén da Deputación. Unhas persoas que traballan diariamente por esta provincia e que son e que son os únicos que podemos falar en nome desta provincia, en nome, ben entendido, ca representación que se nos dá. Así que grupos que traballan no ámbito nacional, grupos que traballan no ámbito autonómico e tamén no ámbito provincial e, por suposto, local. Para que se fai a interparlamentaria? Loxicamente, pois, as interparlamentarias preséntanse como un lugar para intercambiar experiencias, para coordinarnos. e para reforzar o traballo nas distintas cámaras legislativas a que facía referencia e tamén na corporación principal. Un xeito, en definitiva, de alcanzar obxectivos como os que pretendemos con estes encontros. Que é o que queremos trasladar cos mismos? Pois queremos trasladar, en principio, que somos unha forza política perfectamente recoñecible, cunhas liñas básicas de actuación política perfectamente marcadas para a ciudadanía e que todo o mundo ten que saber, cando fala cun representante do Partido Popular, cales son os nosos principios e os nosos valores. Pero tamén lle temos que ofrecer á ciudadanía non solamente o noso credo político, eses principios e eses valores, senón tamén temos que ofrecer esa necesidade, esa resposta, perdón, ás necesidades que ten as persoas e que teñen os territorios. Por lo tanto, isto é o que buscamos fundamentalmente con esta interparlamentaria, é o que buscamos efectivamente con este traballo. Traballar desde o local ata o nacional, coordinándonos para establecer políticas común e propoñer iniciativas. Levamos traballo, pero ante este plenario e en aberto, queremos, adiántovos algunhas das conclusións que todavía remataremos a continuación. Os nosos representantes nas Cortes Xerais, no Parlamento de Galicia e na Deputación, exporán despois por o miúdo cada unha destas conclusións, pero algunhas están xa moi marcadas e permítanme facerlles un adianto a todos vostedes, co fin de deixar constancia do traballo feito ante a nosa secretaria xeral autonómica e ante o noso secretario nacional. Hoxe falamos dun Ourense conectado, poñendo en valor que o PP liderou unha ofensiva política coordinada para rescatar a nosa provincia do abandono en infraestructuras e transporte. Sin dúbida, un das loitas máis importantes na que nos implicamos todos os membros do partido foi, sin duda, recuperar os servicios ferroviarios na Gudiña, un símbolo de mobilidade, un símbolo de loita por unhos dereitos que se nos quitaron por un capricho, por unha decisión totalmente arbitraria. Pero está parcialmente recuperado, non nos poden enganar. Queda moito todavía que loitar, pero tamén queda moito que loitar en materia de mobilidade, reclamando estes atrasos históricos que teñen o desenvolvemento das autovías con Lugo e con Ponferrada. A nosa prioridade absoluta, sin dúbida, ten que ser garantir un Ourense conectado e con servicios públicos modernos. Pero tamén queremos un Ourense con futuro, un Ourense donde se loite por un desenvolvemento económico forte e cun emprego estable. Queremos actividade económica sólida, queremos loitar por as estructuras, queremos servicios estratéxicos que actúen como ese motor de crecemento provisional. Somos unha provincia con risco de despoboación, pero estamos doblándolle a curva a ese risco e realmente estamos logrando que esta provincia volva a subir en poboación. Paseniñamente, pero estámoslo logrando. Por lo tanto, defendemos a nosa industria dunha maneira clave e os sectores clave frente a calquera posibilidade de deslocalización. Exiximos investimentos xustos para a nosa terra. A nosa meta non pode ser outra que un futuro en de igualdade e de progreso, con garantías plenas para cada ciudadán e para a nosa provincia. Pero tamén procuramos estar na vanguarda da tecnoloxía, cun Ourense que, por exemplo, é un exemplo en dixitalización do ciclo da auga ou participa na consecución da excelencia formativa a través do Centro de Innovación de FP. Porque somos ambiciosos e por eso exiximos a conectividade total no rural e investimentos para que as empresas sexan punteiras e tamén aproveiten todas as posibilidades da intelixencia artificial. Cada avance digital é unha oportunidade real para un Ourense eficiente, igualitario e preparado para o futuro. Non esquecemos, porque é un dos nosos piares fundamentais, o termalismo. Somos unha potencia en termal a nivel autonómico, a nivel nacional e tamén podemos selo, por que non, a nivel. internacional. Unha riqueza única, unha riqueza singular que nos converte que nos pode convertir nun referente tamén desde este ámbito en materia de saúde. Desde todas as institucións, unha das conclusións que hoxe fixemos, todas as institucións nas que gobernamos ou nas que estamos representados, mesmo desde a sección de Vilas Termais da Federación Española de Municipios e Provincias, que presido en nome da Diputación de Ourense, impulsarmos o termalismo terapéutico como un pilar fundamental en materia de sanidade e estratéxico para a nosa provincia. Si tivese que resumir todo este potencial nun obxectivo, diríamos que queremos alcanzar un fito histórico, ao que fixemos xa referencia, incluir a balneoterapia no Sistema Nacional de Saúde, abrindo as portas non só a visitantes ou clientes da nosa de España, senón, como tamén se dixo nas conclusións, de toda Europa. Unha aposta sen precedentes que transformará o noso ouro termal nun motor de benestar e progreso económico imparable. Marcaremos un antes e un despois na historia do benestar en España. Estamos unidos, temos a razón e temos que conseguilo. Pero tamén temos que presumir de servicios tan esenciales como a nosa sanidade, sempre mellorable, por suposto, pero a que temos que defender porque é unha das mellores do mundo. O goberno galego blinda a Ourense con investimentos importantes nos hospitais da provincia, en centros de saúde, en equipamentos de última xeración para garantizar a calidade da atención sanitaria en primaria ou especializada. Unha atención pública de excelencia en cada recuncho desta provincia. Unha política de feitos que non de palabras. Construímos unha provincia humana onde envellecer con dignidade e seguridade é un dereito. Por iso defendemos unha alianza estratéxica entre a Diputación de Galicia, como se ten dado, e perdón, entre a Xunta de Galicia, perdón, e a Deputación de Ourense. Conseguimos, como decíamos no traballo previo, que o 60% dos investimentos en equipamentos sociais se fixeran nesta provincia. Se crearan 400, ou este en proceso de creación, 400 novas prazas en residencias. Blindamos o coidado especializado nesta provincia e próximamente no siguiente reparto ou distribución que se faga de novas residencias volverá Ourense a ter un protagonismo importante. Protexer aos nosos maiores é para nós unha prioridade absoluta. Pero tamén queremos un Ourense vivo, un Ourense que mire cara ao seu rural, cunha folla de ruta clara. Queremos un rural vivo e competitivo, onde a remuda xeracional e a modernización sexan realidades, non promesas. Queremos blindar os nosos montes cun modelo de prevención integral e xestión activa da biomasa, protexendo o noso patrimonio natural. Exiximos unha transición ambiental xusta, que non asfixie os concellos e aos produtores con exixencias desproporcionadas. E seguiremos loitando, ademais, por un servicio básico para a ciudadanía, máis aínda no rural, como é a seguridade. Por eso seguiremos loitando contra o desmantelamento de cuarteis da Guardia Civil nas zonas rurales. En definitiva, o PP traballa para que o rural ourensá sexa un escenario de presente, un escenario de futuro donde as palabras innovación e calidad formen parte do seu ADN. Remato xa. Hoxe aquí, no claustro de San Francisco, non só poñemos de manifesto a amplísima, diría eu, representación política que ten o Partido Popular de Ourense nas institucións e tamén o incansable traballo que se fai nas mesmas por parte dos seus representantes. Deixamos constancia, sobre todo, do compromiso que asumimos para defender esta terra e as súas xentes desde as institucións públicas, porque somos a voz que reclama o que nos pertenece e a man que executa o que Ourense necesita, que a nadie se lle esqueza. As siglas únenos, o compromiso co futuro desta provincia e coa calidade de vida de cada ourensán e ourensá. Sigamos traballando con esa unidade e esa entrega para que Ourense sexa hoxe e sempre unha terra de progreso e benestar para todos. Moitísimas gracias. Todos e a todas. Hoxe non podo estar mellor acompañada que cunha ampla representación dos galegos e das galegas nas diferentes institucións, na Deputación, no Congreso, no Senado, no Congreso dos Deputados, pero tamén no Parlamento de Galicia. O Partido Popular é o partido maioritario en todas as cámaras. Somos o partido da xente, o partido no que confían a maioría dos galegos e das galegas. E iso é porque facemos as cousas ben, mentras outros só pelexan polo sillón. Somos a única opción válida para sacar este país do caos no que nos está sumindo Sánchez e os seus socios independentistas. O Partido Popular é a alternativa que merece Galicia e merece España. Hoxe estamos aquí en Ourense, provincia que é exemplo do que é a política útil, a política de servizo que se fai dende as bases. Pegada ao territorio, faise como sabe facer o Partido Popular. De feito, esta mesma semana estiven xa aquí en Ourense. Querido Luís, como ben sabes, estivemos na Merca. Na Merca, que para nós xa é un centro de peregrinación da liberdade. Alí acoden cada día centos de persoas anónimas a rendir homenaxe a Miguel Ángel Blanco. E nós, este xoves, tamén fomos rendir homenaxe a Miguel Ángel Blanco porque fai 9 anos que foi nomeado presidente de honra de Novas Xeracións de España. E creo que temos que seguir por esa senda para dar a coñecer ás persoas máis novas que non coñecen a historia non só de Miguel Ángel Blanco, non coñecen a historia de España. E querido Miguel, querido secretario xeral do Partido Popular de España, eu pídoche hoxe aquí en Ourense que tamén dende o Partido Popular de España, que sei que o facedes, sigades mantendo viva a súa imaxe, vivo o seu recordo, porque para nós e para novas xeracións é un símbolo de coraxe democrática e exemplo de defensa dos valores da liberdade, do pluralismo, da convivencia e do respeto e, sobre todo, nesta semana onde vimos como excarcelaban a exxefa de ETA, a Anboto. Para todos foi un golpe durísimo, non só para as familias e para as víctimas, para todos os españois que vivimos aqueles momentos e que debemos de trasladar ás novas xeracións o que supuso ETA na historia de España e non só falar de memoria histórica nos termos que queren falar os da esquerda. A memoria histórica é esta tamén. A memoria histórica de España tamén ten que contemplar o terrorismo ao que nos someteron durante moitos anos os de ETA. E houbo 68 galegos e galegas asasinados pola banda terrorista ETA e eso non o imos esquecer nunca. Este é o Partido Popular, o que traballa con sentidiño en calquera lugar e para todos, e tamén somos o partido do rural, o partido que goberna no 60% dos concellos de menos de 5.000 habitantes en Galicia. Un rural que quere seguir conectado, que quere seguir medrando, que quere dignidade, e isto, por desgraza, con Sánchez non é posible. Temos 40 deputados e deputadas no Parlamento de Galicia que tamén traballan día a día por esa política útil. E Galicia non pode estar mellor representados en Madrid, con 13 deputados e deputadas nacionais e 14 senadores e senadoras que traballan arreo para que os agravios coa nosa comunidade autónoma rematen dunha vez por todas. Ademais, agora están encabezados polo noso secretario xeral, Miguel Tellado, que tamén é deputado no Congreso, e de que estamos encantados sempre de recibirte aquí en Galicia, querido Miguel. Eu, ao igual que decía Luís, non? Os secretarios xerais, pois efectivamente, estamos para dar a cara polo partido, para facer a veces o traballo menos agradable, pero tamén para axudar aos nosos presidentes, ao presidente provincial, ao presidente, por suposto, Rueda, e ao presidente Feijóo, ao que sabemos facer sempre dende o Partido Popular, que é a gañar eleccións, A través do traballo do día a día, pegados ao territorio, escoitando a xente, que é o que mellor sabemos facer no Partido Popular. E somos un equipo preparado para os retos electorais que veñen por diante. Un equipo que defende a Galicia e os galegos por riba de todo. E falamos de defensa porque é o que nos toca ante os ataques frontais do Goberno de España. Un goberno á deriva, máis preocupado das súas leas internas e das súas corruptelas que dos problemas da cidadanía. Un goberno que temos que desaloxar da Moncloa dunha vez por todas. Sánchez e os seus socios independentistas son a ruína de España e de Galicia, e non o imos permitir. Deberían copiar, pero que o fagan ben, o modelo galego. Temos un goberno encabezado polo presidente Alfonso Rueda que é garantía para os galegos e galegas, garantía fronte aos continuos ataques do Executivo Central que non defende Galicia. Porque o Partido Popular é o partido da xente que quere seguir construíndo o seu futuro aquí con servizos e calidade de vida. Nós sabemos de xestión, nós sabemos facer as cousas ben en Galicia. E non quero esquecerme dos cómplices de Sánchez, por suposto. Un independentismo galego máis preocupado das pancartas e do conflicto que de mirar por Galicia. Nós, os fines de semana, reunímonos para traballar, para mirar cales son os problemas dos galegos e das galegas e como lle podemos dar solución. Outros reúnense pois para o de sempre, para o alboroto, para a pancarta, para a manifestación. Un BNG que lle dou o sí a Sánchez a cambio de nada para Galicia. Ese é o BNG da señora Pontón. Non a todo, non a Galicia e sí a todo o que diga Sánchez, deixando á deriva aos galegos e galegas. E non quero esquecerme do Partido Socialista de Galicia, cun emisario que non pinta nada. O señor Besteiro e os seus non fan nada por Galicia. Non teñen credibilidade, non teñen nin voz en Madrid. Como saben, hai moitas cuestións que afectan a nosa comunidade e que dependen do goberno central. Cuestións que non van mellorar nin co PSOE nin cos seus socios. A falta de boas infraestructuras, a merma de efectivos de corpos e forzas de seguridade do Estado, a falta de apoio a proxectos industriais, a débeda dos fondos da dependencia ou o boicot das novas medidas. En definitiva, todos eses agravios que levamos sufrindo co presidente que máis dano lle fixo a Galicia, Pedro Sánchez. E permitídeme que me pare en algún deles, algún xa falou o presidente provincial, pero eu quero facer referencia a algúns, porque bo, queridos compañeiros do Congreso do Senado e querido Miguel, que o teñades claro, aínda que a coordinación é absoluta e o sabedes ben, pero eu lamento decir aquí que creo que non se van solucionar mentras siga Sánchez no goberno e que só o cambio de goberno e ter un presidente galego e de Ourense, Alberto Núñez Feijóo, pode poñer remedio a todos estes agravios e a todas estas cuestións que vou a facer un breve relato. En primeiro lugar, quero felicitar aos compañeiros e compañeiras de Ourense que non baixaron a garda para defender un tren digno con frecuencias na parada para Gudiña, que Sánchez se empeña en suprimir. Manifestámonos para que deixen de mangonear as nosas conexións ferroviarias e non imos parar. A nova parada na Gudiña non supón unha recuperación dunha frecuencia, supón un cambio de horario. E nós non queremos un cambio de horario, nós queremos máis horarios e máis frecuencias, que non nos enganen. Seguiremos demandando ao goberno que cumpra, insisto, con mellores horarios e con máis frecuencias. Demandando que remate as obras no treito Lugo-Monforte-Ourense e se promova a electrificación da liña. Tamén seguiremos facendo escudo cun tema que nos preocupa e que levamos tempo denunciando. O Goberno central non cumpre ca súa financiación ca lei da dependencia. Dos 733 millóns de euros destinados neste ano ao financiamento da dependencia, máis de 492 millóns de euros eran da Xunta, frente aos 241 do Estado, o que supón unha diferencia de 250 millóns de euros. A contribución estatal, en lugar de medrar, sigue baixando ano a ano. Non contentos con esta merma, a cuestión do financiamento agrávase co trato desigual por parte do Goberno. Mentras diminúe a súa achega a Galicia, acorda bilateralmente co País Vasco asumir o 50%. Por todo isto, exiximos unha vez máis ao goberno de Sánchez que cumpra coa lei, porque a débeda cos galegos en materia de dependencia xa supera os 3.000 millóns de euros. É vergoñento. Tamén seguiremos exixindo que fagan os deberes en materia de vivenda. A primeira preocupación dos galegos, que por certo o presidente Rueda sí que atende. Facilitar o acceso á vivenda é unha prioridade máxima do goberno galego nesta legislatura. É unha parte moi importante deste esforzo céntrase no rural. Por qué? Porque queremos fixar poboación, porque queremos dar oportunidades para vivir e para emprender no rural. A Xunta actúa con medidas concretas para que vivir no rural sexa unha opción real e accesible. Vivir no rural, pero vivir do rural tamén. E Sánchez, onde está? Onde están as súas vivendas para Galicia? Pois en ningún lado. Era propaganda barata. Non quero esquecerme de mencionar algunhas das corruptelas e leas de Sánchez. Soy feminista porque soy socialista. Era o lema, non? Pois eu pregunto, como non lles dá vergoña? Sánchez e Marlaska están provocando a reducción de axentes en Galicia e poñendo en perigo as víctimas de violencia de xénero, porque a súa protección depende tamén, como non, do número de axentes destinados a esa labor. Non nos sorprende nada xa do partido dos da lei do solo sí é sí, que sacou á rúa a violadores, pederastas e agresores sexuais, o escándalo das pulseiras antimaltrato, o escándalo do DAO, o uso da prostitución dos seus cargos, e aquí en Galicia metendo ao señor Tomé no poder e gobernando en Monforte con concelleiros do Partido Socialista e gobernando na Diputación co apoio do señor Tomé, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E remato xa recordando a mala xestión do señor Sánchez coas medidas tomadas para paliar os efectos da guerra de Oriente Medio. Desde os seus despachos en Madrid decidiron tomar medidas necesarias, por suposto, pero sen ter en conta unha vez máis as comunidades autónomas, que son as que as van a financiar. Mentres en Galicia fixemos as cousas ben, o presidente Rueda anunciou esta semana no Parlamento que a Xunta destinará 270 millóns de euros para paliar esta crise. 150 millóns serán para atender aos sectores afectados e 120 millóns de euros destinaranse a financiar as medidas que puxo en marcha o Goberno de España. Poranse en marcha medidas galegas para facilitar o circulante ás empresas que están traballando en Oriente Medio, para resolver as peticións nun prazo de 10 días, para resolver as axudas de inclusión social e para axudar con celeridade ao sector primario que tanto hai en Galicia. Como poden ver, en Madrid seguen colleitando éxitos. Non está o PSOE para dar leccións de nada, nin feminismo, nin responsabilidade, nin xestión, nin boa política. Sánchez e os seus socios independentistas son a nada absoluta para Galicia. Non teñen nada que ofrecer e o Partido Popular vai seguir loitando para que teñamos o futuro de país que merecemos. Moitísimas gracias a todos por destinar esta mañán a traballar polos galegos e polas galegas. Bueno, moi bos días e moitísimas gracias. Gracias ao presidente provincial, a Luis Menor, por ter decidido que neste día que comeza a operación salida de Semana Santa, que era boa idea enclaustrar a todos os nosos deputados, senadores, e moitas gracias a todos. Gracias por estar hoxe aquí, demostrando o que é o Partido Popular de Ourense, e gracias, ademais, por terme convidado. Creo que a celebración desta interparlamentaria, a segunda, pon de manifesto cal é a verdadeira vocación de servicio deste partido que só se entende pola vocación de servicio e pola vocación de atender a xente. Moitas gracias, polo tanto, por estar aquí, al pie del cañón, cumpliendo con Orense, cumpliendo con el Partido Popular, cumpliendo con la gente que nos da. su confianza. Ese es nuestro estilo, no parar de trabajar incluso cuando comienza el tiempo de hacerlo y mantener viva esa vocación de servicio. Yo, desde luego, estoy encantado de volver a la que siempre sentiré como mi casa, que es el Partido Popular de Galicia, y estoy encantado de hacerlo en esta clausura de esta interparlamentaria. El PP de Ourense es mucho PP, lo demostráis todos los días, lo demostráis en la calle, lo demostráis con la gente, pero lo demostráis donde hay que demostrarlo, que es en las urnas, cada vez que se convoca a la gente a dar su opinión. Y es ahí donde demostráis que este es un partido con un enorme músculo electoral, un partido que saca unos resultados estratosféricos. Más del 50% del voto en las últimas elecciones generales aquí en esta provincia. Junto a Lugo, sois la única provincia del país donde el partido se lleva más del 50% del voto. Y eso es algo que hay que destacarlo. Es verdad que Lugo os aventajó unas décimas, pero estoy seguro de que Luis Menor se encargará de que eso no vuelva a suceder. Bromas al margen. Bromas al margen y volviendo a lo importante, yo creo que estamos hablando de cifras que son inalcanzables para cualquier otro partido en España, para cualquier otro partido en cualquier circunscripción electoral de nuestro país. En esta provincia tenemos al PSOE a 20 puntos de distancia, 20 puntos por debajo de nosotros. En 2023 ganamos las municipales en 88 de los 92 municipios que conforman esta provincia. Y esos resultados se han repetido también cuando celebramos aquí las elecciones autonómicas. En las municipales sacamos 263 concejales más que el Partido Socialista y sacamos 373 concejales más que el Bloque Nacionalista Gallego. El PP es, por tanto, el partido de Ourense. Lo es en toda la provincia y lo demostramos en todas las citas electorales. Y hay que decirlo alto y claro, porque es la realidad. Nada es por casualidad. Todo es fruto del trabajo, todo es fruto de la organización, todo es fruto de la coordinación. Que los ourensanos voten en masa al Partido Popular es fruto del enorme servicio que hacéis todas las personas que componéis el Partido Popular de Ourense. Un partido es su gente, un partido son sus personas, las que defienden a pie de calle las ideas, los valores, los principios de la organización, con pasión, con credibilidad y con eficacia, porque de nada sirve no hacerlo con eficacia. Desde el presidente Luis Menor hasta el último de los afiliados, el que se acaba de afiliar hace apenas unos días. Y pasando, evidentemente, por los diputados provinciales, autonómicos, nacionales, los senadores, los alcaldes y los concejales de nuestro partido. Y, por supuesto, por la militancia, porque nada tiene sentido si detrás de nosotros no tenemos esa masa de militantes que comparten nuestras ideas y que conforman este gran partido que es una gran familia. Yo os animo a desempeñar todavía esta labor que hacéis en el día a día, diputados, senadores, alcaldes, concejales, con un punto más de esfuerzo, porque el momento lo requiere y los tiempos nos lo exigen. Porque, como dice el lema de esta interparlamentaria, hay que estar bien conectados con el futuro y bien conectados con la gente. Ni vivir de las rentas, ni dar nada por sentado, ni relajarse, ni un segundo. Somos la primera fuerza política, pero eso se gana día a día, cada jornada de trabajo, y mirando y escuchando sobre todo a la gente. Tenemos retos enormes por delante, retos en los que no podemos fallar, de los que afrontaremos a nivel territorial, es evidente, cuando llegue el momento de las elecciones municipales. Ya habéis hablado y estáis hablando en esta interparlamentaria, y a mí me gustaría hablar de los retos que enfrentamos sobre todo y por encima de todo a nivel nacional. España está en una auténtica encrucijada. No diagnosticarlo así es no ser realmente conscientes de los tiempos difíciles que vive nuestro país. España vive una situación de desastre político absoluto desde que Pedro Sánchez llegó al Palacio de la Moncloa. Y para salir a ese desastre solo hay una esperanza y solo hay una alternativa. Y esa alternativa somos nosotros. Esa alternativa es la que representa el Partido Popular. Nosotros tenemos que ser plenamente conscientes de lo que la gente espera del Partido Popular de España y tenemos que ser protagonistas de esa gran derrota final a la que debemos condenar a Pedro Sánchez. Y lo más importante, de lo que vendrá después. Después de la derrota de Pedro Sánchez, tiene que venir un gran proceso de reconstrucción nacional que habrá que emprender nada más lleguemos al Palacio de la Moncloa. Tenemos que ganar a Sánchez para ganar España, para recuperar España, y ganarle bien, ganarle con la distancia suficiente para darle a nuestro país la estabilidad política que no ha tenido a lo largo de los últimos 8 años, con un mandato ciudadano incontestable en las urnas. Para eso estamos trabajando y ese es el reto que como partido, como primer partido de España, hoy tenemos en nuestras manos. Tenemos que emprender una misión histórica, la de desmontar de arriba abajo el negro legado que nos deja Pedro Sánchez. Reducirlo a una nota a pie de página de la historia de nuestro país y reconstruir todo lo destruido por el sanchismo durante estos tiempos difíciles para la política. Empezando por las convenciones democráticas más básicas, las que nunca creímos que un gobierno en nuestro país podría haber puesto en juego. El respeto a la justicia, el respeto a la pluralidad democrática, el respeto al que piensa diferente, el respeto a los medios de comunicación, el respeto al Parlamento, al poder legislativo, gobernar para todos y no en contra de la mitad de un país, desarrollar una política exterior seria, creíble, que esté amparada por nuestros socios comunitarios, la Unión Europea o la OTAN, presentar presupuestos año a año. Todo esto hay que reponerlo, es el ABC de la democracia en cualquier país. Ayer conocíamos que Alfonso Rueda ha solicitado la convocatoria del debate del estado de la autonomía. Eso es un gobierno que funciona, un gobierno que acude a su cámara correspondiente a rendir cuentas de lo realizado hasta el momento y a presentar los planes para desarrollar durante el próximo año. Esa es la realidad de un gobierno que funciona. Pedro Sánchez, en 8 años, solo celebró un debate del estado de la nación. Y viendo la situación en la que se encuentra, decidió no volver a convocarlos nunca más. En 13 años de presidente del Gobierno de Galicia, Alberto Núñez Feijóo celebró 10 debates del estado de la autonomía, y los que no se celebraron fue porque o coincidieron con pandemia o coincidieron con año electoral. Eso es lo que nos diferencia a unos de otros, y ese es el talante democrático de unos y el talante democrático de otros. Es absolutamente inaceptable lo que está pasando en el Congreso de los Diputados desde que gobierna Pedro Sánchez. Lo que está haciendo la señora Armengol desde la mesa del Congreso. Está pervirtiendo, secuestrando y bloqueando el Congreso por puro interés partidista, por puro interés electoral. ¿Y qué es lo que hace? Bloquea todas las leyes que provienen del Partido Popular, todas las leyes que no les gustan. Aunque haya una mayoría parlamentaria a favor de ciertas leyes, ellos utilizan la presidencia de la Cámara, la presidencia de Armengol, para frenar su tramitación. Ahora mismo tienen metidas en el congelador de Armengol nada más y nada menos que 56 iniciativas legislativas impulsadas por el Partido Popular. Se dice pronto, ¿eh? 56 leyes que podrían estar resolviendo problemas de las personas, bloqueadas única y sencillamente porque al Partido Socialista no le convienen o a los socios de Sánchez no le interesan. 56 leyes, se dice pronto. Están bloqueando leyes como las que desalojarían ocupas en 24 horas. 2 años lleva esa ley paralizada en el congelador de Armengol. Están bloqueando leyes como la que convertiría a los funcionarios de prisiones en agentes de la autoridad. 22 meses sin que esa ley se tramite parlamentariamente. Están bloqueando leyes como la que presentó el Partido Popular y que permitiría agilizar los trámites para construir viviendas en España. 10 meses paralizada por la señora Armengol. Están bloqueando leyes impulsadas por el Partido Popular como la que blindaría la energía nuclear y permitiría evitar apagones como los que ha sufrido nuestro país. 5 meses bloqueada por la señora Armengol. O están bloqueando leyes como nuestra ley de costas, que protegería los núcleos tradicionales costeros y que tienen bloqueado desde hace más de un año. Ese es el gobierno de Pedro Sánchez y para eso usan los votos de los diputados socialistas, también de los diputados gallegos que dicen representar y defender los intereses de Galicia. Desde luego, esta es la forma de actuar del sanchismo. Y no me extraña que en Galicia los socialistas prácticamente quepan ya en un monovolumen. No me extraña porque demuestran en el día a día no estar capacitados y no ser lo suficientemente serios y responsables como para defender los intereses de nuestra tierra. Hay en el Congreso de los Diputados un diputado del Bloque Nacionalista Gallego que se permite hablar en nombre de Galicia. Eso sí, cada vez que Sánchez presenta una iniciativa, le votan a favor a cambio de nada. Pues mire, nosotros tenemos 13 diputados en el Congreso de los Diputados, 14 senadores que representan a Galicia, y esa sí es la voz de esta tierra, la voz de Galicia. Lo decía Paula Prado ahora, tenemos un gobierno irresponsable en España, un gobierno que no atiende a lo que verdaderamente preocupa a la gente. Le hemos visto presentar un decreto de ayudas para las personas, las familias afectadas por el conflicto de Oriente Medio. Tenemos un gobierno que no está a la altura, un gobierno que no actúa cuando hace falta. Han llegado a este decreto a rastras, forzados por la situación y tarde, como siempre ocurre. Han pasado 21 días hasta que el gobierno presentó un real decreto de ayudas a las personas, a las empresas, a los perjudicados por este conflicto. Un decreto que llega a 3 semanas tarde, un decreto que llega cojo y un decreto que al final han conformado con alguna de las medidas que había presentado 20 días antes el Partido Popular y del que la exministra María Jesús Montero se burlaba a carcajada limpia. Nosotros tenemos que decirle que después de 3 semanas haciendo caja con los precios de la gasolina, haciendo caja con los precios de los alimentos, lo que pretenden es que sean las comunidades autónomas las que financien esas ayudas. Nosotros lo hemos dicho desde el primer momento, son insuficientes, llegan tarde y desde luego ponen de manifiesto que en España no hay un gobierno. A cambio hemos visto en el camino cómo el gobierno se desintegra. Hemos visto a ministros de Sumar chantajeando a todo un presidente del gobierno, diciendo que no entraban en la sala del Consejo de Ministros si el gobierno no incluía las medidas de Yolanda Díaz, las medidas de apoyo a los ocupas en nuestro país. Y todo un presidente tan valiente como Pedro Sánchez, que se enfrenta a Milei o se enfrenta a Trump, al final tuvo que sucumbir ante la fuerza imparable de Sira Rego, el señor Urtasun y Yolanda Díaz. Para lo que hemos quedado, señor Pedro Sánchez. Después de 3 semanas mofándose de las propuestas del Partido Popular, para copiarlas con 20 días de retraso, copiarlas de forma incompleta, de forma chapucera, mezclándolas con otros asuntos que nada tienen que ver con esta crisis y sin incluir la bajada del IRPF que tanto necesitan las familias, los trabajadores y que desde el Partido Popular llevamos tiempo ya reivindicando. Hay que decirlo, tenemos un gobierno lamentable. Los españoles no se merecen un gobierno así de tramposo, así de egoísta y así de incompetente. Un gobierno que está provocando que nada de lo que depende de él. funcione bien. Esta Semana Santa, de nuevo, se van a sufrir las deficiencias que ha provocado este desgobierno en la red ferroviaria y en la red de carreteras de nuestro país. Son los ciudadanos, al final, los que pagan las consecuencias de tanto desgobierno. Que en España nada haya funcionado durante 8 años tiene consecuencias. Lo saben bien las familias de las 46 víctimas de Adamuz. Ahora vienen a decirnos que todo va bien porque Pedro Sánchez ha remodelado el gobierno y ha puesto a un vicepresidente mansito al frente de la vicepresidencia primera. Mire, el único cambio que quieren los españoles, el único cambio que necesita este país es el del presidente del gobierno de España. Ese es el cambio que reivindica toda España. Los retoques cosméticos de esta semana solo demuestran que Sánchez sigue acaparando poder en torno a sí mismo. Una vez más, con la trampa de vendernos que se da más poder a un ministro técnico, a un ministro moderado. Ya. Ya sabemos cómo acaban los técnicos y los moderados con Sánchez. Lo hemos visto con la señora Calviño, lo hemos visto con el señor Marlaska o lo hemos visto con la señora Teresa Ribera. Siempre pasa lo mismo. Si aceptas ser el número 2 de un gobierno como este, aceptas ser el número 2 de la corrupción, aceptas ser el número 2 del sectarismo y aceptas ser el número 2 de la degeneración institucional. Aceptas, en definitiva, ser el brazo ejecutor de las tropelías del gobierno más corrupto de la historia de nuestro país. Ese es el señor Carlos Cuerpo. Enhorabuena por su reciente nombramiento. Mire, lo fundamental no ha cambiado. Sánchez sigue siendo presidente en nuestro país. Sigue defendiendo un sistema de financiación autonómica que revienta la igualdad de los españoles, un país sin presupuestos, un país que tiene un gobierno sin mayoría parlamentaria y, desde luego, sigue sin tener ningún futuro. Y siguen sin atreverse a darle la voz a los españoles en las urnas, que es lo que todos demandamos. Por lo tanto, tenemos que trabajar duro. Tenemos que trabajar duro para ser alternativa y mientras no llega el momento de las urnas, tenemos que trabajar duro para someter a este gobierno al control parlamentario, al control del Congreso de los Diputados. Nada en España funciona, pero afortunadamente lo que sí funcionan son los gobiernos autonómicos del Partido Popular. Galicia es un ejemplo como lo son todas las comunidades donde gobierna el Partido Popular. Y tenemos que seguir trabajando para que esa alternativa esté en pie y preparada para dar respuesta a nivel nacional tan pronto llegue el momento. España está colapsada porque el gobierno de España se dedica única y exclusivamente a resistir. Las infraestructuras básicas de España están paralizadas y están sufriendo las consecuencias de la incompetencia. Lo saben bien los andaluces. Lo hemos visto en el caso de Málaga, donde Óscar Puente mantiene cerrada la línea del AVE. Es terrible el caos que han provocado en un servicio que antes era excelente. El AVE en España era marca España. Era un servicio ferroviario envidiado en Europa y que era, desde luego, un referente de buena gestión. Eso ya no es así. Y desde hace 2 meses, los ciudadanos que se suben a la alta velocidad ya no solo dudan de si el tren llegará a tiempo, sino que dudan de si ese tren garantizará la integridad física de las personas que se suban a bordo. Han pasado ya 2 meses desde el accidente de Adamuz y seguimos igual que al principio, sin ningún tipo de explicación, con muchas excusas, pero sin ningún tipo de explicación. Es una tragedia consecuencia del mal estado de una vía cuyo cargo estaba el gobierno de Pedro Sánchez. Era su obligación conservarla, la incumplieron y no asumen su responsabilidad. Nosotros tenemos que decirles que el PP llegará hasta el final en esto. Óscar Puente y toda la presunta organización criminal que le precedió en el Ministerio de Transportes van a tener que dar muchas explicaciones. Lo van a hacer porque les obligaremos a comparecer en el Senado y a rendir cuentas en la comisión de investigación, a explicar allí qué es lo que verdaderamente ha pasado, ¿Qué han hecho con el dinero de los españoles? ¿Cómo es posible que la red ferroviaria haya sufrido este deterioro exprés en estos años? Y tenemos que llegar hasta el final. Se tiene que saber quién y cuándo va a pagar políticamente por este desastre que ha causado 46 víctimas mortales. Uno de los más dañinos de este gobierno, pero ni mucho menos el único. Tenemos un gobierno incompetente. Si lo mejor que tiene Pedro Sánchez para mandar a Andalucía es María Jesús Montero, que baje Dios y lo vea. La ministra más incompetente de Hacienda que ha tenido nunca nuestro país. Ella dice que es la ministra más poderosa que ha tenido nunca España. Yo creo que es la ministra más incompetente que hemos tenido nunca en nuestro país. 3 presupuestos en 8 años y en lo que va de legislatura absolutamente ninguno. Que lleve 4 años sin elaborar presupuestos es una barbaridad que no se da en ningún país desarrollado y que Pedro Sánchez pretende normalizar, pero no es normal. Sánchez no tiene presupuestos porque no tiene mayoría, ni tampoco tiene vergüenza. Sin presupuestos, sin mayoría y sin vergüenza, ese podría ser el lema de esta legislatura, que desde luego nunca debió haber comenzado y que lo mejor que le puede pasar a España es que finalice cuanto antes. Desde luego, si no presentan presupuestos es porque se resisten a perder esa votación en el Congreso. Al final, Sánchez lo que dice es no a los presupuestos, no a la democracia, y nosotros tenemos que decirle que eso es inasumible. Todo lo contrario es lo que ocurre allí donde gobierna el Partido Popular, y Galicia es el ejemplo de todo ello. Aquí hay un gobierno que tiene una mayoría parlamentaria en el Parlamento de Galicia, un gobierno que es el resultado del apoyo inmenso, del apoyo apabullante de los gallegos. Como lo tiene Alfonso Rueda, lo tuvo antes Alberto Núñez Feijóo durante 4 legislaturas. Los gallegos nos eligen, eligen al Partido Popular porque somos un partido responsable, un partido que puede salir a la cara y mirar a los ojos de la gente, un partido que sabe que los gallegos quieren estabilidad, quieren buenos servicios públicos, quieren alivio fiscal y quieren honestidad por parte de quien les representa. Esa es nuestra receta y esa es nuestra responsabilidad. Lo decía el presidente Rueda recientemente en un acto en Madrid y creo que esta frase refleja perfectamente lo que somos como partido. Una mayoría absoluta también es una responsabilidad absoluta, porque no hay excusas. Tienes que hacer lo que te comprometiste a hacer. Y el Partido Popular de Galicia, con Alfonso Rueda al frente, lo dice y lo hace. Esa es nuestra forma de proceder. Somos el partido del dicho y del hecho. Por eso somos el partido que representa a la inmensa mayoría de gallegos. Confían en nosotros porque saben que no fallamos y porque lo hemos demostrado durante todo este tiempo. Acabo ya. Esto que sucede en Galicia con tanta naturalidad y de lo que ya nadie se sorprende, es lo mismo que queremos hacer en toda España. Es lo mismo que queremos desplegar pronto a nivel nacional, en cuanto Sánchez se atreva a convocar elecciones. Y es ese momento en el que le tendremos que dar un adiós definitivo a este gobierno que se está despidiendo a capítulos. Unos ya se han ido para perder elecciones, otra está en camino, y pronto el que tiene que despedirse es Pedro Sánchez. Para hacerlo solo debe convocar elecciones, porque estoy seguro que tan pronto las convoque, así las perderá. Pero para ganarlas con la contundencia necesaria que los españoles reclaman, os necesitamos a todos. Necesitamos que todo el partido esté en perfecto estado de revista, que estemos preparados para darle a los españoles lo que los españoles esperan de nosotros. Y por lo tanto ver al Partido Popular de Ourense, en este día en el que comienza la Semana Santa, no dedicados a descansar, sino centrados en lo importante, en mirar hacia el futuro para ser aún mejores, es desde luego un mensaje claro y directo al conjunto de España, para decirles que no vamos a fallar. Que desde luego estaremos preparados para ganar las elecciones cuando sean, y en esa victoria el resultado de cada ayuntamiento será determinante. No sabemos cuándo serán las elecciones generales, sí sabemos cuándo serán las elecciones municipales. Y como somos un partido de base municipalista, es clave trabajar las municipales para que nuestro resultado sea óptimo. Nosotros somos un partido tradicional, un partido que nace con la Constitución, un partido que nace al servicio de la democracia española y un partido con una enorme base territorial. Eso es lo que nos distingue de otras formaciones políticas. Hay partidos que son un líder, una cuenta en Twitter y otra en Instagram. Nosotros no. Nosotros somos el partido del pueblo, el partido de la gente. Estamos en todas las esquinas de nuestro país, en todo el territorio. Somos una base territorial enorme, que es lo que hace más grande a este primer partido de España. Yo os pido que preparemos las elecciones municipales, porque estoy seguro que ahí fuera nos espera un magnífico resultado. Si trabajamos duro, ganaremos las elecciones municipales y eso será un trabajo que redundará también en ganar las elecciones generales, sean cuando sean. Nosotros desde aquí, desde este claustro donde hoy se reúne toda la fuerza parlamentaria del Partido Popular de Ourense, le queremos decir a Pedro Sánchez que estamos preparados para vencerle con la fuerza democrática de las urnas. Que sea valiente, que convoque elecciones y el Partido Popular estará preparado para desalojarle y abrir una nueva etapa de esperanza en nuestro país. Muchísimas gracias a todos.